un día no cole de Budiño. Os nenos e nenas atoparon na árbore que tiña unha porta con un cartel que dicía Anguilo Sanguilandia. Cando os nenos e as nenas iban a abrir a porta, apareció un conecho e díxole: si queredes entrar, palabras máxicas deberedes pronunciar. Budilandia, budi budila. Budilandia, la vais a aparecer xa! Unha vez dentro de Budilandia, os nenos e nenas atoparon o mago Gandarín. Este mago estaba a facer trucos de maxia, cando de súpeto, sen querer, fixo desaparecer. Os rapaces e rapazas apareceron na prehistoria e alí, escondida detrás dunha pedra xigante, estaba Troti. Troti, que faz aquí? Cheguei á prehistoria e nela axudoume moito. Si, recollemos froitos e apañamos leña. Volves con nós? Por suposto! Imos a los despegue! Troti mareouse e a nave está botando moito fumo. Hai unha tartaruga parlante. Ai, que mareo! Troti e a súa nave chocaron na Idade Media. ¡Pum! Que é iso? Quedei na Idade Media. Oh, non! Os bufóns entraron no foguete e comenzaron a tocar os botóns. Ao final, a nave arranxouse e despegaron ao espazo, deixando a Troti e aos nenos na Idade Media. Despois de que os bufóns despegaran, un deles tocou un botón e aterraron na... Chegaron á Lúa e así cambiaron a historia. Os bufóns foron as primeiras persoas en pisar a Lúa. Estábamos apañados. Entrementres, Troti e os nenos e nenas de Budiño estaban intentando crear a máquina do tempo para volver ao colexio. Nenos, nenas, a traballar! Cando acabaron a máquina do tempo, Troti e os nenos e nenas de Budiño regresaron á actualidade. Pero déronse conta de que pasaban cousas moi extrañas. Os cans miañaban, os gatos ladraban, as persoas camiñaban cas mans e os peixes voaban.